Muy bien. Buenos días, María. Pleno ordinario do Concello, punto primeiro. A aprobación se procede da acta sesión anterior, ordinaria celebrada o día 24 de marzo de 2025. En justificada a súa inasistencia a dita sesión, o señor Romero Neira. Alguna observación? Aprobada entonces con a sanción de don Eladio Romero Neira por inasistencia. Punto segundo, dación de conta dos decretos da alcaldía comprensivos do número 16 ao número 23 do ano 2025 a disposición das señoras e señores corporativos na Secretaría da Corporación. Punto terceiro, dación de conta da aprobación da liquidación do orzamento 2024 tamén a disposición de señoras e señores corporativos. Punto cuarto, robos e preguntas. Bueno, vou falar aquí un pouquinho de 4 puntos que me parece que xa creo que todos xa sabemos, sobre todo o plan de Rozas. O plan de Rozas non sabemos se existe, non sabemos que partida do orzamento está disposta para esta tarefa. Vemos como está a maleza, que no Concello hai un desborde total de maleza nos camiños, co problema que pode causar iso nunha vivienda. Comezamos. Bueno, sí, perdona. Si estou de acuerdo, pero mira, vai levar un mes fácil. Non, vai levar un mes fácil. Ou máis. O sea, que vai estar todo o verano, porque non, vai estar todo o verano, así, porque non se toma unha medida, se saca unha partida no mes de abril ou maio, que cando en realidad empezan a medrar a erva como se fai nos demás concellos, porque volvemos a estar o segundo ano igual. Por que non se saca unha partida? Porque sí, hai un presuposto da Concellería, pero hai que planificar iso un pouquinho ben, non? É igual que no paseo marítimo. Isto xa falamos nas comisións, eu creo que é unha vergonza como está o paseo marítimo. Se se lastima alguén ali, é igual que o tema do tema das Rozas. Hai algún coche que, bueno, xa hai algún veciño que ao mellor dá o parte aos municipales de que ten o coche todo rayado. Hombre, en algún caso será unha exageración, en algún caso será unha picaresca, pero en realidad eu estuve nos camiños este fin de semana e por algo non se pode pasar co coche. Pistas normales, por encima dos pazos non se pode pasar, queda todo no coche. Iso divino é. O paseo marítimo xa sabemos como está. Aí se hai unha desgracia, se rompe unha tabla ou rompe unha perna a xente, despois veñen os problemas. É pouco máis poido dicir, porque todo xa van a falar os compañeros un poquinho tamén desto, pero mira, as fontes públicas están todas cheas de... Tamén se fai en setiembre, no pleno de setiembre do ano pasado, hasta creo que estábamos todos un pouquinho de acordo con poñer unha cometida de auga, unha fonte de auga ali en Anca, que en Fontevella están acollendo e ten. Entón, iso, xa que todos nos pareceu unha boa idea, que non se lle poda surtir a un veciño a necesidade de coller unhas garrafiñas de auga para consumo propio, pois eu creo que iso clama un poquinho ao ceo. E despois, como vamos facer cos campamentos de verano? Este ano vanse atender a todos os nenos, será mellor habilitar unha partida de cartos ou vamos deixar igual que o ano pasado nenos mandados? É pouco máis, así a género pasar por arriba, sin puntualizar moito nos detalles, porque en realidad estamos vendo como está todo o Concello desto. Moitas gracias, Eladio. No caso das Rozas empezamos, é dicir, xa tiene que haber empezado un mes. É certo que non teñen xente para traballar, e xente como Narón, ou concellos como Narón, que limpiaron no mes de abril, finales de abril, de feito, volva a estar, a maleza está aí, e había que, eu creo que trazar por lo menos 2 veces ao ano. Era unha das cousas que queríamos facer con os posibles suplementos, con as partidas, moi necesario. Os camiños, que estou a razón, o da baixada, subida ao Rocío das Baixadas, de feito se empezaron os últimos anos aí.
Por lo tanto, a ver se conseguimos, facemos esa partida para facelo as 2 veces no ano que son necesarias. No canto do paseo marítimo, pois está mal en algunhas zonas. Temos o problema moitas veces da vegetación, todavía caeu, rompe unha tabla, temos que cortar a e aí temos problemas de autorizacións, de medio ambiente, moitas veces, porque está sombrío todo o día, cando chove, no inverno. Os paseos de madeira non son para temos que manter, e de feito no posible convenio que temos tramitado para as pasarelas vai unha partida de 80.000 euros para o paseo marítimo. Non solamente eran os 110.000, que son 120, que son do que é a pasarela, a que se ve abaixo nos Subarreiros, sino que tamén vai unha partida importante, sería unha inversión total de 200.000, porque hai unha continuidade e nos permite afrontar ese posible convenio que polo menos xa temos subido prácticamente na súa totalidade a documentación á plataforma Sutel, se non está toda, prácticamente a inmensa maioría. Nas fontes públicas, onde contamos coa xente de Aprorural, de feito que é unha das cousas que ven facer, limpeza do canal da Marina e todas estas circunstancias, e tamén das fontes públicas. Empezan, se non me equivoco, o día 15. O contrato empeza, en uns días. Sabe que ese convenio que hai coa Xunta de Galicia por 9 meses para que faga este traballo. E que no que respecta a campamentos de verano, promocionamos, sobre todo intentamos que a xente que sean os nenos de Neda. Sabemos que veñen, pasaba ahora polo Colexio de Maciñeira hoxe, e ves moitas nenos de fora, e ojalá pudiéramos meterlos todos, pero as instalacións dan que dar, e unha e dúas, ou facemos 2 campamentos, ou se non nos dá para... O ano pasado de Neda había 84 nenos, se non me equivoco, empadronados. E o que estamos perseguindo non se trata de perseguir a nadie, moito menos, intentando é que a xente se empadrone, que é máis que por lei, iso, sabedes, pola nosa profesión, que a veces, cando faz unha declaración, os nenos para poder desgravar, os pais por eles teñen que estar empadronados, e a veces encontras un pai nun sitio e outro pai noutro. O que intentamos é que sea para os de Neda. E por eso fixemos, de feito, no ano 2015, cando se cambiou de goberno, daquela hasta o 2015 se facían 15 días, ainda non tiña unha demanda como ten hoxe, que, xa ves, o ano pasado 84, non sei a día de hoxe se Geri sabe cantos nenos hai ou xa apuntados, prescritos. Quedan 2 plazas. É dicir, está tendo unha demanda importante. Entón, en función de eso, temos que tomar medidas. Pero o que intentamos é que a xente se empadrone en Neda. Que, además, é por lei, é obligatorio. Aquí non se persegue a nadie, non se multa por non empadronarse, pero intentamos que a xente, se os nenos viven en Neda, que se empadronen. Sabemos que hai moitas circunstancias, sobre todo familiares, con separacións, que a veces a custodia tena máis, temos que darlle unha volta a eso. Nese tema a sociedade cambiou muchísimo. Antes non, pero agora cambiou muchísimo. Que o papá nun concello e mamá noutro, e viceversa. Eu tuve en algún caso, e polo traballo, detectas cousas, por eso a intención é que acuda aos nenos de Neda. Están empadronados. E moitos por cuestión de traballo están cos abuelos. Pero empadronados teñen a obligación de estar en un sitio, por lo tanto, onde residen os máis de 163 días ao ano. E añadir que este ano contamos coa subvención de corresponsabilidade. Bueno, tamén a Xunta hai unha colaboración da Xunta de Galicia ese creo, e, por tanto, benvida sea, de verdad que é unha axuda importante, porque son 13.000 e pico de euros que nos axuda moito. E a partir de aí, veremos a demanda que hai en función de eso, tamén animar a xente que se empadrone en Neda. Pero, bueno, estamos en... E o tema da traída da Fonte Bella, ahora, cando se faga esa modificación, a partir desa modificación de presupuestos, querían meter aí. Ainda que hai que ter en conta que ali temos que ampliar os depósitos da Cu do Pouso, porque hai moi pouquiña presión, pouquiña altura. Entón, falamos cos propietarios do monte, están de acordo en cedernos un trozo, a ver que podemos facer e ampliarlo, porque así tería máis caudal, senón a Murela, a Anca, a Fonte Bella van 1,5 km, non? Se non me equivoco. Non daba ni pouco al para o kilo e medio para coller unhas garrafiñas de agua para consumo doméstico, sí, dá só. Non dá para lavar un coche. Pois iso é o que queremos facer, e intentaremos. Vale, primeiro, para cando, porque nos últimos 12 anos do goberno socialista é un tema que nunca se abordou e non é a primeira vez que preguntamos por el, a limpeza das beirarrúas. Temos unhas beirarrúas absolutamente negras, xa non teñen xa color da plaqueta, non se distingue,
sobre todo na avenida Alxeciras, polo tránsito de vehículos, se manchan con máis facilidade, non? Diante da Banca, Eroski, toda esa zona está nun estado bastante de abandono. Despois, por outra banda, preguntar cal é o criterio que desde o goberno municipal se sigue para facer certas publicacións en redes sociais sobre actividades que organizan entidades do Concello, xa se san culturais, deportivas, etc. Porque vemos que se publican cousas de certas entidades e, sin embargo, outras actividades de outras entidades non se publican na página do Concello. Entón, bueno, poderíamos nomear últimamente, por exemplo, hai publicacións dun curso de arte floral, hai as publicacións de Axune, como é lóxico, non quero dicir que eso non se publique, sino que quero dicir que tamén hai que publicar actividades que tamén organiza, por exemplo, ANCOS, que organiza a Asociación Cultural Piruchela, ou outras asociacións do Concello que non aparecen publicadas na página do Concello. Entón, non sei que criterios seguides para poñer unhas sí e outras non. Por outra banda, preguntar tamén polo tema da seguridade viaria, sobre todo na avenida Alxeciras. Sabemos que houve distintos picantes, algún deles de extrema gravidade, en canto á seguridade viaria, por limitacións de velocidade, sinalizacións un pouco confusas, etc. Entón, saber dende o Concello se quedou en algún pleno de facer algunha comunicación á Xunta de Galicia, que é quen ten competencia nesta materia, saber se obtivestes resposta ou se fixestes algo ou non. Decir tamén que dende o BNG se presentou no Parlamento unha serie de iniciativas e unha pregunta a nivel parlamentar. A resposta que obtivemos da Xunta foi nula, simplemente se ampararon en decir que sí que se está reforzando a seguridade viaria na avenida Alxeciras coa próxima construción dunha glorieta no cruce de Xuvia, que está ben, pero nada ten que ver coa seguridade viaria en outras zonas que tamén necesitan un reforzo. Entón, saber se dentro do Concello, efectivamente, como dixestes que ibades facer esa comunicación, se se fixo, e se se fixo, se houve algunha resposta ao respecto. Por outra banda, paseo marítimo, traíamos tamén anotado, como ben comentaba Eladio, efectivamente están nunha situación de abandono, sodes conscientes desa situación, sodes conscientes da falta de alumeado no paseo marítimo dende hai moitísimos anos. Vimos que solicitastes unha subvención para poder dotar de alumeado esa zona e veu denegada. Non sei cal é o plan B, que se tedes outra medida, como esa subvención veu denegada, se o Concello ten pensado abordar esa falta de alumeado no paseo marítimo ou se vai seguir así como estivo ata agora. Tablas rotas, problemas que resbala cando tal, algo tan sinxelo como poñer unha rede anti-resbalar como hai en moitos outros sitios. Non sei por que non se coloca, porque non é algo que económicamente entendo que non se poida abordar, pero por outra banda, os desbroces tamén traíamos apuntado e, a situación actual la vemos todos cando nos desplazamos polas pistas do Concello. E o que si me sorprende é que dende que o PSOE está na alcaldía dende hai 12 anos, estades convencidos sempre de que sería necesaria 2 desbroces anuais e tal, e que a ver se abordamos eso, pero seguimos na mesma situación. Non se fan 2 desbroces anuais, entón hai moitos meses no ano en que a situación é de total abandono, non? E nada máis. Moitas gracias. Son 10 anos, non levamos 10 no lugar. Falo o día 13... Perdón, sí, perdón. Estaba redondeando a legislatura. Me supoño que acabaredes esta legislatura, pero bueno. Son 10. Aquí parece que vir as rúas e sobre todo temos un problema de personal, lo sabemos todos, que queríamos, e a ver se en un momento determinado podemos contratar máis operarios, porque NEDA e todos os concellos necesitamos operarios para traballar. Empezamos hai un mes aproximadamente cos albañiles, ou menos, e é algo que debíamos ter todo o ano. Entón aí podríamos incluso facer moitas cousas. Un operario solo... Non falo de albañiles, falo de limpeza. Pero falta, pero se non son peores traballadores que fanos falta para esas cousas, con peón solo ou contratándolo fora. Das publicacións, pois temos que... Esta pregunta sí que vai a analizar, porque si se fan algunhas cousiñas. Non, claro, saber cal é o criterio que seguides. Se quero preguntala. Vou preguntar, o mellor se nos pasa alguna cousa. De seguridade viaria na avenida Algeciras, temos, incluso quedamos facer na modificación de crédito no presuposto, meter a partida para a señalización, cambiar os que son, poñer aí uns semáforos, na de aquí cambiando
a iluminación, pero o da seguridade e os problemas non solamente se dan na determinadas Alxeciras, temos críticas tamén pois en todo, a que baixa ao centro de salud, o Xeardo Guaces, aí pasa a veces algún coche lanzadísimo, de feito fixemos aqueles montículos para tratar de evitarlo, nos pasa aquí abaixo, é dicir, que temos que concienciar a xente e de feito tamén temos pedido o radar para intentar disuadir, para que utiliza a policía local, pero que intentar que disuadir o personal destas actuacións que a veces se están dando. Pero, esa non foi a miña pregunta, porque na Avenida Xencia, unha cousa e se te responde outra. No, eu preguntaba se dende o Concello se comunicou a Xunta de Galicia tal e como se acordou nun pleno que se celebrou hai 2 ou 3 meses. Falamos co xefe territorial de carreteras, que incluso nos quedou, pero nosotros calquer cousa que facemos temos que pedir autorización a eles, de feito, para poñer, fíjate, unha señal para estacionamento de personas con minusvalía na farmacia de unha das farmacias. Tuvemos que pedir autorización, incluso tuvemos problemas, porque creo que o fixemos así xa incluso antes. Nos pasa, outro día nos veu coas autorizacións sectoriales, que eu creo que as administracións, pois cos informes dos técnicos debían ser suficientes, na subida do camiño, que é a que se nos foi, aí na Ponte Grande, veo a tasa despois de que huberamos feito a obra. Esperemos que seguro que a Aguas nos vai mutar, ni moito menos, pero aquí falamos con eles e a intención é poñer nos outros o que é a iluminación dos pasos de peos e a parte que corresponde a tráfico de carreteras que asumen eles. De feito tamén mellorar o suelo, a carretera, o firme está bastante deteriorado en bastantes zonas e a ver se o afrontan eles. Pero hai algún compromiso por parte da Xunta de Galicia para facer algunha actuación? Quedaron facer. No paseo marítimo, o problema do paseo marítimo e todos os paseos estamos pudre, temos un clima, a Madeira está sufrindo todo o ano o problema dese, e o tema da red, pois sí que de feito incluso viñeron os 3 presupuestos para facelo, a ver se con esta partida importante que temos deste convenio e máis outras de maneira, pois temos que estar encima dele. Non é tan grave, eu polo menos eu paseo, ainda estuve un outro día ali, vou bastantes veces por ali e eu vexo que é un paseo onde a xente ven de todos lados porque é un sitio espectacular, tampouco é tan... É verdad que inverno, pero require mantenimiento. Inverno, claro, estamos encima todo o que se pode e ojalá tuviéramos personal porque estaríamos bastante máis. O tema do alumeado? E o alumeado, bueno, non veo aprobada a subvención porque a presentamos ás 12:04 e acabou o crédito ás 12:02. Entonces, aí o que de feito temos un proxecto que non sabemos tan máis dos técnicos cando poida, porque están con miles de cousas tamén, incluso para cambiar a totalidade da iluminación, se se pode, e se non tenemos que ir a partidas con plan único da Diputación, sobre todo con ese, para ir cambiando por zonas, porque o cambio da que temos agora a LED é unha necesidade en todo o Concello, e, por tanto, se non de unha forma faríamoslo de outra, pero temos que empezar con as 4 ou 5 cousas que quedan, que son importantes, que era a iluminación, tamén Camiño de Santa María, que reventan as tuberías, e temos que facer unha actuación importante na zona da Ponte Grande, o Camiño da Ponte Grande, que faltanos por rematar, que máis? Bueno, outras que se quedan, moito que facer, moito. Pero bueno, vai bastante ben, ojalá todo o mundo asumir as súas competencias, porque todos teríamos máis forma de facer cousas, pero bueno, gracias, Cris. Ben, bueno, eu vou ser un pouco pesado, vou preguntar tamén polo tema dos desbroces. O ano pasado, por estas datas, se dixo exactamente o mismo que se dixo neste pleno, que había que facelo 2 veces. Pero seguimos sin ter un planeamento de como se fai 2 veces. Entendo que non todos os anos vai ser igual, porque todos os anos climáticamente non son iguales, pero sí que é certo que seguimos detectando que o problema é sempre que, bueno, non hai financiación, que é algo moi caro, que hai que buscar, e ao final, por exemplo, as bolsas que ten medio rural para levar a cabo este tipo de desbroces, porque hai bolsas para brigadas e hai bolsas para traballos mecanizados. Entón, tampouco se están pedindo. Ao mellor, temos que empezar a buscar a maneira de compaxinar diferentes vías para facer os desbroces polo menos 2 veces no ano. E, dende logo, este ano, tal e como veu o tempo, vamos moi tarde. Pues, bueno, esperemos que as labores avancen rápido,
e que non teñamos un ano de lumes, pero realmente hai moitas zonas de Neda que teñen un risco alto de ter algún percance grave co lume. Por outro lado, preguntaban na Comisión de Medio Rural acerca da programación dos traballos. Isto relativo a por onde se empeza a desbrozar tanto cos tractores propios do Concello, contratados polo Concello, como as labores que van a desempeñar a xente da Prol Rural, porque en principio van a levar a cabo tareas de prevención contra incendios, entón saber en que zonas van a actuar, e eses 12 kilómetros que temos concedidos para que limpe se haga, donde van a ser? Digo, para que non pase, pois, se pasou un ano de que se haga non cumpleu coa parte que lle tocaba, ou que nosotros limpemos en zonas as que lle toca actuar a se haga e que despois, bueno, pois eles non compensen esos kilómetros que deixen de traballar. Entón, saber un pouquiño a planificación das labores por estas tres bandas. O sea, o tractor municipal, a Prol e se haga. Por outro lado, querería preguntar tamén acerca das obras no Río Velelle. Houve, bueno, unha reunión con Martín Aneiros esta semana pasada e saber se avanzou algo do que se vai a facer a continuación coa problemática das inundacións. A problemática que temos na volta do Poulo con respecto a unha beira rúa que se está desprendendo da calzada, isto, bueno, creo que hai casi un ano que notificamos e ao final, bueno, a Axencia Galega de Infraestructuras nos bota a pelota a nós e di que temos que arreglar a nós, pero se fixo algo a día de hoxe, se contactou co propietario do solar contiguo, que se pensa facer? O digo de cara que se mañá hai que asumir unha obra ali, non temos forma de desviar o tráfico. O tráfico pesado non pode ir por ninguna das outras vías. Entón, creo que canto antes atallemos esta problemática mellor. Más que nada porque igual que se actuou con premura e é para felicitar ao goberno municipal con respecto ao que pasaba na ponte de Pename, porque por ali pasan buses escolares e se actuou rápido, incluso Augas permitiu que se traballara, que normalmente hai unha pila de atrancos. Bueno, aquí se mañá se desprende esa serial vai haber un problema moi grande. Con respecto á área da Coveluda, saber cal é a previsión para este ano do uso e disfrute desa área, se se volve a concursar como ano pasado e que vai a pasar a zona de recreo fluvial, se se vai a facer a presa ou non, e bueno, as datas de inicio de actividade. Saber tamén se por parte do Concello se coñece un pouco pormenorizadamente a intervención que se fixo na praia do Puntal nas últimas semanas, se chegou información do que exactamente estaban facendo. Con respecto a os contratos caducados que temos no Concello, entre eles o de basuras, acabamos de ver que o Consello Consultivo de Galicia, co caso de Urbaser, dá razón á empresa, levan co contrato caducado creo que 10 anos, no noso caso son 16. Nada, saber simplemente se vamos ter que ir ao Consello Consultivo, se isto vai chegar a esas vías ou se vamos a dunha vez por todas concursar o contrato de basura, facer ese trámite previo de enviarlo a unha consultora que especifique en que condicións se ten que contratar, porque creo que 16 anos é unha auténtica vergonza para este Concello, sin contrato de basura. Entón, saber se ao final a única vía que vai quedar vai ser o Consello Consultivo de Galicia. Con respecto tamén ao tema do lixo, seguimos tendo anunciado un servicio especial de recollida de voluminosos. Non está anulado, sigue aparecendo, pero claro, hai xente que chama e se lle di que ese servicio non funciona. Entón, se funciona, porque se lle di que non se realiza? E se non funciona, porque está anunciado todavía? Entón, queríamos aclarar como vez por todas se temos un servicio especial de recollida de voluminosos no Concello de Neda. Por segundo ano consecutivo, o panfleto que edita a Asociación de Concellos do Camiño Inglés, por segundo ano consecutivo, volve a non ter ningún teléfono de referencia do noso Concello. É verdade que tampouco sale Narón, ou sale Fene, pero que nós temos un albergue. Debería haber algún punto de referencia deste panfleto que ao final cofinanciamos igual co resto de concellos, no que a xente que ven a Neda sepa a quen ten que chamar para poder quedar en Neda. E, bueno, por non falar da pobre información acerca de Neda, me parece que o mellor que di de Neda é que recibirá unha cálida benvida. Isto é patético.
isto, non sei se isto chega un borrador ao Concello, se o que quero decir é que non sei se vosotros o notades, pero noto que moita xente ven a Neda e non ten información nin de onde comer, nin como funciona o albergue, e ahora mismo está vendo unha afluencia altísima de peregrinos. Entón, simplemente eso, facer notar que isto xa pasou ano pasado, se notificou na Comisión de Cultura e Turismo e se dixo que se iba a chamar, a ver por que non aparecía, pero que este ano estamos exactamente igual. Este panfleto actualizado está destas semanas repartido. Con respecto ás obras de Avenida das Alxeciras, bueno, xa preguntaron antes acerca da seguridade viaria, pero acerca da problemática que houve coas aceras, que houve obras que perxudicaron a vida de certos veciños e veciñas, e hai 17 meses aquí había un compromiso de que se iban a solventar as problemáticas xeradas por estas obras, pero 17 meses creo que é plazo suficiente, porque de feito a garantía da obra terminou. Entón, saber para cando se vai a solventar as problemáticas que se crearon a raíz destas obras. E, por último, é máis ben un rogo, con respecto ás publicacións que realiza el comarcal da Voz de Galicia mensualmente, decatámonos de que hai concellos nos que cando envían as súas notas aparecen redactadas en galego e publicadas en galego, e no Concello de Neda sempre aparecen en castelán, algo que choca frontalmente con un goberno socialista que aprobou unha ordenanza de uso do idioma galego e cun concello que hai escasos días asinaba unha declaración institucional da FEGAM con motivo das letras galegas, no cal reafirmaban a súa defensa do idioma galego e da cultura galega. Entón, bueno, máis que firmar declaracións, o que queremos son feitos. Entón, saber por que o comarcal publica o referente a Neda en castelán. E nada máis, gracias. Gracias, Carlos. Bueno, o trator vai empezar, de feito xa empezou esta mañá, empezou por as zonas máis pobladas, depois se vai dirigindo as outras, de feito empezou, está facendo a subida ao Latedo e depois fará a zona do Fundar, vindo a feito non vai saltar, excepto que hai zonas moi concretas para facer. Entonces empezamos desde aí e a ver se a próxima vez empezamos antes tendo en conta o que decía antes que Narón, que quedaba espectacular no mes de abril, a día de hoxe se lle facía falta outra pasada en máis anos, entonces eso é un valor. E a persona de Amor Rural, o que ten o Canada Marina, todo, eu creo, a ver se nos temos autorización para tamén para o, e se encaixanos tamén por como medida todo o que é zona do Basteiro, fontes, temos todas estas fontes que temos que facer, ese traballo que vai nas memorias cando se solicita e que é o que temos que executar e a veces por lo tanto, prevención non van a facer. Prevención contra incendios non. No, prevención incendios. Que sepa eu non. Dixos nunha comisión. No, pero eso teníamos que facelo a través do posible convenio que houve momentos que non se podía. De feito, temos estes 12 kilómetros que se van a utilizar, que son as zonas forestales específicas, Monte de Ancos, zona daqui das Xiras, que tamén chega hasta Leonel, hasta un punto de captación de agua que hai cerca de Marraxón. Todas estas zonas que son forestales en Caixa, ainda que é certo que o ano pasado pois tardaron bastante sen avisarnos, foi en setembro por aí, a ver se o fan anticipadamente. No que respecta a reunión, outro día foi unha reunión onde, bueno, a convocatoria de limpeza era a presentación da limpeza, depois era unha escollera que está dando unha actuación necesaria, urgente que se está facendo ali, pero non temos outra información. Si recordamos que tínhamos pendiente, porque xa se mandou as 3 fases do plan director de saneamento á Xunta de Galicia no seu momento, unha reunión que, se non me equivoco, falo de memoria, se convocou para o próximo 25 de xulio, donde plantaremos todos os temas a partir do saneamento ou das presas, son situacións que son importantes e alguna, pois, non digo, alguna reflexión que podemos ter nosotros respecto ao caudal hidrolóxico que ten que ir ao Basteiro. Non somos técnicos, hai un proxecto, eles están facendo outras cousas, pero que son moi importantes e que dan unha tranquilidade aos veciños. Por tanto, todas as obras que veñan, benvidas sean, e nosotros estuvemos ali como invitados. De feito, nos marchamos un pouco porque se acabou e marchei pensando que acá despois houve declaracións aos veciños. O da volta ao polo,
aí estamos, de feito se comentou xa o técnico municipal e o ingeniero a ver como podemos facer eso, porque é unha obra moi importante. A Xunta di que é de nosa, o artículo 75 da Lei de Código Civil que de Galicia di que os arribos son da zona arriba, a carretera é comarcal, non é municipal, entonces, bueno, pues pode haber discrepancias e seguramente me estou tirando á piscina en unha tema que eu non son xurídico ni moito menos, pero creo que esa obra debía ser feita por carreteras desde o punto de vista personal. Por tanto, vamos a intentarlo porque era arriba da carretera, é unha carretera comarcal. Non tivemos duda no río, de feito, tan pronto levou aquí na Ponte Grande, levou parte do ese, pois nos puxemos a facela, quitamos unha partida de urxente porque senón podíamos quedarnos sin carretera. Entonces, esperemos que se faga así. Na Coveluda, bueno, na Coveluda o tema da presa, que a mí me encantaría poñela, temos un problema de que teríamos que ter unha persona ali as 24 horas, vigilando se poñemos a presa. Por tanto, estamos dando voltas, de feito en licitación, queríamos tamén sacar esta licitación, xa debía ser, ou non haber asociación, que alguén quixera levar o ambiguto do verano, un concurso como se fixo o ano pasado, e a ver se a xente que che pregunte, e a presa vai estar feita? Claro. E se non está feita, pois non é. E ese é un problema que temos aí, que é unha situación que nos ven dado, que as circunstancias son as que son. No que respecta a semente eu non teño constancia que fixo a cofradía de Barallobre na playa, pero bueno, a competencia deles sembrarían eles a ter o seu produto e a súa almexa, e listo, non nos comunicaron nada. No que respecta aos contratos, bueno, temos varios contratos, están de feito, e necesitamos personal, de feito nestes momentos está coa contratación dos dous administrativos, son moitas personas, moito tempo, hai moi pouquiño personal no Concello, para isto e para o das basuras e para os outros que hai, para o contrato de limpieza, de xardís, e, bueno, o personal non dá efecto máis. Entonces, esperemos que se termine a contratación destas dos administrativos e que desde aí se poida dar un impulso a maiores. Pero a falta de personal é que nos impide enviar esta documentación a moitas cousas. Temos unha parte delas e, de feito, temos falado con a consultora da Aranga, temos que facer un concurso, xa temos, no seu momento se nos fixo un pequeno traballo e queríamos llegar para diante a eso, pero temos o de iluminación nunha cuestión parecida, porque os técnicos dan feito que dan teto, e o traballo que hai nun concello diario é terrible, e aquí estamos sin personal. A ver se se ha tratado personal e a partir de aí podemos darlle un impulso 16 anos, 10 goberno importante do PSOE. E ojalá puderámoslo sacar xa canto antes. Bueno, do da Red Estelar do Peregrinos, o próximo lunes peza a oficina de Peregrino. Este ano estáse facendo unha propia, non alquilada, pero que queda ali pegado ao albergue para informar. Bueno, vemos que hai unha resposta importante. No día de onte había 25 personas, eu creo que hai... O que sí, é certo que non temos servicios de restauración e de hostelería como nos gustaría, pero, bueno, eso se dá en moitos sitios de Galicia. Se dá en Xuvia, incluso se vamos a Xuvia pasa o mismo. Entonces, pero, bueno, creo que ese sí que se comunicou, non é mañán que fun eu ás reunións do Camiño Inglés, vou eu a reunións e si trasladou que tíamos que estar todos os concellos aí representados. Eles intentan facer un resumen, pero é bastante mellorable. É poñer un teléfono, non é? É bastante mellorable. Tampouco digo que fagan referencia a toda a importancia do noso casco histórico, que non temos señalizado, por certo, o todo o que hai que ver patrimonial e culturalmente, solo... De feito, ahora se está facendo, se acaba de editar unha nova... unha guía de NEDA específica, non, Mariano? Non sei, se acaba de imprimir non sei cantos, se non me equivoco. Acabase de facer un mapa digital. Bueno, pero aparte desto, a guía, non sei cantas chegaron á Casa de Cultura, chegaron un montón delas para ter o albergue repartido a Casa de Cultura nos medios. Outra dirección, entrada, te apuntei a última... Nada, era o das aceras, cando se vai a... Xa, temos que facer, había unha dirección de obra que
función do proxecto estaba ben. Podíamos ter nosotros a opinión máis favorable ou menos, cada un ten a súa, Dirección teño a de miña, obra de un pero traballador do Concello. sí, exactamente, que este fixo e de forma desinteresada, que hai que agradecer ese tema. Sí, sí. Pero aí tenemos, de feito, este ano xa se pode facer e esperamos xa ahora co personal, con estes alumnos novos facer, están facendo temas moi urgentes, que ese tamén non é, porque estamos non impedindo, pero sí dificultando a entrada a alguna vivenda e, por tanto, facilitar ya para que poida acceder. E o do comarcal da Voz? O da comarcal chumido tamén, porque, bueno, nós temos que mirar. Vale, supoño que é cuestión de como se envía a nota. Supoño que, bueno, igual. O comarcal, a maioría das notas, se non me equivoco, ven en castelano. Se non me equivoco. Nesta última edición había moitos concellos que tiñan... A mellor polo día das letras galegas pasou, non sei. Os mirámoslo. O problema é eso, pensar que ese día é o día que se fala en galego e o resto do ano non. Pero nosotros falamos en galego por os Queda unha cousiña sin contestar, que é o Servicio Especial de Recollida de Voluminosos. Sí, se mira, ¿dónde está eso? Está na web do Concello. Pues tengo que mirarlo, me permitirás, y después Sí, preguntaros, claro. Eso miro porque tengo que revisar ese tema, no sé exactamente a qué se refiere, hay algún error na página web, o sea, a veces nos equivocamos. É un cartaz moi claro. Después Servicio reviso. Especial de Recollida de Voluminosos. Pues tenemos que revisar. Non parece un error, pero é un cartaz feito a propósito. Pero ¿cuánto tiempo? ¿De qué fecha? Isto leva anos. Leva anos, yo non soy, nun momento determinado hubo e ahora, pues pode ser. Tengo que revisar e actualizar a página web. Vale. É mellorable tamén a página web, pero non decimos só dicimos no seu momento e creo que había que facer unha de cero. Pues por la miña parte nada máis. Moitas gracias, Carlos. Alguén máis? Pues levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.